A partir de agora ábrese pois un novo escenario. Dende o Partido Socialista seguen afirmando que o acordo de investidura é a mellor opción. Non entenden un goberno a 4, pero tampouco descartan, xa que a todas luces é a única fórmula posible para poder seguir na alcaldía. Se agora se plantexa por parte de alguma das forzas políticas das cuales estamos tendo apoios, que se nos vai a quitar o apoio por non chegar a un pacto de goberno de 4 forzas políticas, é un planteamiento que hasta agora non tivemos. Haberá que estudiar o caso. É un novo escenario. Claro, é un novo escenario, vale? Nós plantexamos no momento da negociación o que acabo de decir eu agora. E entenderon, e de feito apoiaron a investidura. E de feito estamos chegando a acordos con moitos deles. E temos levado cousas intentando sacar proxectos adiante. Pero estas ansias de poder, segundo eles, de Velo, ven de lonxe. O señor Velo isto non entendeu desde o primeiro momento. E plantexaba unha e outra vez a súa intención de formar parte do goberno, de querer ter carteiras para poder sacar os seus propios proxectos adiante, pideu moitas cousas. O señor Velo é a cuarta forza política deste grupo de centro-esquerda que formamos, que lle deron o goberno ao Partido Socialista en Boiro, é a cuarta forza política, e resulta extraño en todo caso que sea a cuarta forza política, ni máis ni menos, a que nos este tensionando desta maneira cando o resto de forzas políticas non fixaron atado agora e entenderon o noso planteamiento desde o principio. En canto á parálise na que Velo aseguraba que estaba o Concello, os socialistas negan que se produza. Proba diso son, segundo eles, os numerosos proxectos levados a cabo neste máis de medio ano á fronte do Concello, a pesar dos condicionantes da Covid e o decreto do estado de alarma que paralizou a licitación de moitas actuacións. E os que virán, anunciando investimentos inmediatos por valor de máis de 2 millóns de euros.